Os soros se utilizan, por exemplo, non sei se recordades o caso do ébola, que foi unha enfermidade tropical que veu para España, por xente que a padecía, lle contaxiara a unha enfermeira galega que traballaba en Madrid. Como curaron a esa xente? Pois esa xente se curou introducíndolle anticorpos específicos contra o ébola que xeraron hubo xente que superou o ébola, houbera unha monxa, non sei se un sacerdote tamén, esas persoas estiveron en contacto co ébola e superárono. Entón, o seu corpo creou anticorpos para loitar co ébola. Entón, a esas persoas extraxeron da súa sangue os anticorpos e ellos inocularon ás persoas que estaban sufrindo a enfermidade. Entón, é unha medida curativa de duración limitada que ten efecto ás poucas horas da insección, pero non xera memoria inmunolóxica, é dicir, que sirve para loitar contra unha enfermidade nun momento concreto que a persoa está padecendo, pero non fai que ti sexas inmune a esa enfermidade. Entón, os soros se obteñen normalmente da sangue dos animais aos que se lle inoculou un antíxeno, é dicir, un patóxeno, para inducir a formación de anticorpos específicos, e despois lle extraen estes anticorpos e ellos inoculan á persoa enferma. E a inmunidade artificial activa xa se adquire mediante a administración de vacinas, que é o que, cada X tempo, no calendario vacinal de cada comunidade autónoma, nos van suministrando unhas vacinas que consideran importantes ser adecuadas para que nós non enfermemos de certas enfermidades, non? Entón, que son as vacinas? Pois son preparados artificiais de xermes mortos ou atenuados e tamén das súas toxinas, cuxos antíxenos inducen a resposta inmune. É dicir que estes xermes van a facer que o noso corpo cree anticorpos contra este antíxeno, este xerme. Pero como o xerme que nos introducen está morto ou atenuado, ou a toxina en baixa cantidade, o corpo non vai a sufrir moito a enfermidade, senón un pouquiño, ou nada ás veces. Cando se di que a vacuna xerou reacción, é que o corpo tuvo que, mentras creaba esos anticorpos, estaba loitando contra a enfermidade, entón un pouco se sufriu. E outras veces non se nota nada. Entón, o noso corpo así crea os anticorpos xa para loitar contra un posible segundo contacto co patóxeno, e así isto lle confire memoria inmunolóxica ao organismo, porque se van a activar os linfocitos T e B con memoria e así o organismo xa ten os seus propios anticorpos. Esta medida é preventiva, temporal ou permanente, depende. Hai vacinas que se dan unha vez na vida e xa duran para sempre, outras veces hai que facer un recordatorio, como a do tétanos. E tarda varios días en producir resistencia, vale? É dicir que se a nos vacinan, ás poucas horas nos poñemos en contacto co patóxeno, poderíamos desenvolver a enfermidade, porque o noso corpo non lle dou aínda tempo a crear os anticorpos necesarios para loitar contra ese patóxeno. Como dixemos no punto 1 deste tema, o noso organismo, o organismo dos vertebrados, vai ter dous tipos de mecanismos de defensa. Vai a ter os mecanismos de defensa inespecíficos ou non específicos, que tamén se chaman, e logo vai a ter tamén os mecanismos de defensa específicos, que serían xa o sistema inmune. Entón, comezamos vendo os mecanismos de defensa inespecíficos. Estes mecanismos os temos tanto dentro do corpo como fora do corpo e van a actuar de maneira exactamente igual ante calquera xerme. E dá igual tamén que sexa o primeiro encontro ou o sexto. Sempre teñen ese mecanismo de traballo e sempre actúan desa mesma maneira. O seu obxectivo sería impedir
que os patóxenos entren e se entran, intentar destruílos da forma máis rápida posible. Téñenos todos os animais e son, estes mecanismos de defensa inespecíficos serían as barreiras naturais, as células defensivas inespecíficas, a resposta inflamatoria, o sistema do complemento e o interferón. E agora o que vamos a facer é ir vendo de forma máis concreta cada unha delas. Como barreiras naturais no noso corpo temos a pel e as secrecións que temos nas aberturas e condutos dos animais. E o conxunto destes dous tipos de barreiras naturais se denomina barreiras defensivas primarias. E o que fan os microbios é intentar atravesar tanto a pel como as aberturas que temos no noso corpo para poder penetrar así dentro do organismo. A primeira, a pel, sería un recobrimento corporal case continuo, é o órgano máis extenso do corpo e sería a primeira barreira que deben franquear os microorganismos. Nós se temos un microorganismo nunha man, por exemplo, e a man non ten ningún tipo de ferida, este microorganismo non pode entrar a través da man, pero se nós tocamos esa man e a levamos a boca, os ollos, cualquier tipo de orificio ou conducto que teñamos, pois xa o microorganismo podería penetrar dentro do organismo. Por fora da pel temos secrecións sebáceas e tamén temos suor, que o que fan é, quer dicir que a nosa pel secreta un tipo de secrecións e tamén secreta suor, como todos sabemos, e estas sustancias o que fan é xerar un pH lixeiramente ácido que é prexudicial para os microbios. Entón, fai que os microbios, parte deles xa cheguen a morrer por culpa deste ácido, deste pH ácido. Se aínda así os microorganismos non morren, só, como vos dixen, poden traspasar estas barreiras se hai unha lesión. Por exemplo, unha ferida. Por iso é tan importante unha correcta desinfección para poder matar. Cando temos unha ferida, é importante matar os microorganismos que poda haber nela, porque senón poden penetrar a través desa ferida ao torrente circulatorio, torrente sanguíneo, e así distribuirse polo noso corpo. Pero a pel non é continua por todo o corpo, senón que no noso corpo temos algunhas aberturas naturais, como serían a boca, a nariz, os ollos, o tracto digestivo, respiratorio e urogenital. Entón, nestas aberturas, a pel se modifica e dá lugar ás mucosas. As mucosas son epitelios moi delgados e humedecidos. Que pasa con estas mucosas? Pois as mucosas impiden as infeccións grazas á secreción de sustancias. Por exemplo, a saliva, as vaguas, o moco e o esperma conteñen lisocima. Esta lisocima é unha enzima bactericida, é dicir, que o que fai é matar as bacterias. E como fai? Destruindo a súa parede bacteriana. Dentro das mucosas respiratorias hai cilios. Estes cilios o que fan é arrastrar ao exterior determinadas partículas. É a súa maneira de loitar para que estas partículas non entren ao interior do corpo. No epitelio vaxinal e no do estómago hai secrecións ácidas. Entón, estas secrecións ácidas tamén contribúen a destruir os patóxenos. E no tubo digestivo temos flora bacteriana e esta tamén contribúe a evitar a proliferación de microorganismos patóxenos. Por iso, cando tomamos un antibiótico, esta flora bacteriana se pode ver resentida e logo é máis fácil que collamos, por exemplo, fungos, porque non temos esta flora bacteriana preparada para loitar contra outros patóxenos. Hai que intentar restablecer esta flora pois tomando iogures ou probióticos, etc.
O segundo tipo de mecanismos de defensa inespecíficos ou non específicos serían as células fagocitarias. Entón, cando estamos en contacto cun patóxeno, dixemos que tiñamos as barreiras defensivas primarias, que eran a pele e as mucosas, que intentaban que o patóxeno non penetrara dentro do organismo. Pero, se o patóxeno é capaz de superalas, ponse en marcha a barreira secundaria celular ou chamada tamén defensa fagocítica. Quen forma esta barreira secundaria celular? Pois, células fagocíticas, o interferón, o sistema do complemento e, finalmente, o sistema inmunitario. Imos ver como traballan cada un deles. As células fagocíticas ou fagocitos, tamén chamados, son macrófagos, neutrófilos ou micrófagos. Son os tres. Son un tipo de leucocitos, é dicir, un tipo de glóbulos blancos que teñen capacidade para fagocitar, é dicir, para englobar os microorganismos que queren eliminar, como que o comen, non? Entón, collen o microorganismo, o engloban e forman vacuolos fagocíticos para así poder destruílos. Entón, estas partículas que van a ser fagocitadas, é dicir, estos patóxenos, están dentro desas vacuolas fagocíticas que acaba de crear os macrófagos e os neutrófilos, e dentro destas vacuolas fagocíticas hai enzimas hidrolíticos. Entón, estos enzimas van a destruir estos patóxenos. O terceiro tipo de células fagocíticas ou fagocitos eran os micrófagos. Estes traballan de forma diferente, porque o que o fan finalmente é, despois de, fagocitan as partículas fagocitadas, pero finalmente esta partícula, estos patóxenos, ao final se lles produce a lise. Os micrófagos loitan contra o patóxeno, pero despois eles tamén morren. Aquí estos non, pero estos sí que morren. Por iso di que se produce finalmente a lise celular, porque os micrófagos son unha célula. Entón, cando morren, se forma o pus característico dos tecidos infectados. Entón, que é o pus? O pus é o resultado da loita dos micrófagos contra os patóxenos. Entón, está formado por restos de xermes e micrófagos destruídos. Entón, agora, imos detallar as características de tanto de macrófagos como de neutrófilos e de micrófagos. Os macrófagos son un tipo de leucocito, ou glóbulo blanco, que se formou a partir dun monocito, que é outro tipo de glóbulo blanco, é dicir que o monocito se transforma en macrófago. E como fai isto? Pois temos os monocitos que están varios días no torrente sanguíneo e chega un momento que migran a pulmóns, a médula ósea, aos ganglios, o bazo e o timo, e ali se transforman en macrófagos, porque aumentan de tamaño e así teñen maior capacidade para fagocitar, é dicir, para englobar a partícula patóxena e destruíla. Aquí temos unha imaxe de como serían os macrófagos. Isto sería, o que vedes por aquí, serían bacterias. Esta sería outra imaxe dun macrófago. Os macrófagos que temos no noso corpo, no noso organismo, circulando polo noso sistema sanguíneo, circulatorio, forman o chamado sistema retículo endotelial, que tamén se denomina SRE. O que fai este sistema é fagocitar xermes, pero tamén elimina as células vellas ou deterioradas e axuda a rexenerar os tecidos danados. Entón,
Que pasa cando os macrófagos son estimulados, é dicir, detectan que hai un microorganismo patóxeno ou virus no noso corpo? Pois eles segregan interleucinas, que son unhas sustancias que se comportan como mensaxeiros inmunitarios, é dicir, que avisan que algo está pasando. Fan como unha chamada ao resto de células que van a traballar para loitar contra o patóxeno. Estas interleucinas exercen a súa acción sobre a totalidade do organismo e actúan sobre o fígado e o hipotálamo tamén. Que fan o fígado e o hipotálamo? Pois aumentar a temperatura basal para así axudar a loitar contra os patóxenos, e este aumento da temperatura corporal basal se denomina febre. Entón, cando nós temos febre é porque o noso corpo está loitando contra microorganismos patóxenos. E o segundo tipo de células fagocíticas eran os neutrófilos, ou tamén chamados micrófagos. Son un tipo de leucocitos polimorfonucleares que se atopan en un número moi grande dentro do torrente sanguíneo. A súa vida é moi curta e que pasa cando temos unha infección? Pois que os tecidos aos que lle chega o patóxeno se infectan. Entón, estes tecidos liberan sustancias químicas que van a atraer aos neutrófilos. Os neutrófilos están circulando, como podedes ver aquí, polo vaso sanguíneo. Entón, van a sair dunha forma que se chama diapédese, que saen dos vasos sanguíneos atravesando as súas paredes, pero sen danar este vaso sanguíneo. É posible gracias aos seus movementos ameboides. Esta sería a imaxe do neutrófilo, ou tamén chamado micrófago, vale? Aquí sería tamén saindo do vaso sanguíneo para chegar aos tecidos infectados. Aquí igual. Que estos mecanismos de defensa inespecíficos baseados na fagocitose, é dicir, en fagocitar, en comerse as nosas células aos patóxenos, se ve aumentada por unha serie de factores humorais. Algo humoral é que é non celular, non é producido polas células. Entón, que son estes factores humorais? Pois son unha serie de proteínas solubles que temos no sangue, que entre esas proteínas hai unhas que se denominan sistema do complemento, e que imos ver.